Pues reanudamos la sesión. Muchas gracias por estar aquí. 45 minutos, como los dos que vienen son académicos, espero que se ciñan al tiempo, 45 minutos cada uno, a ver si terminamos un poquillo antes de las 2 y hay algo de debate. En primer lugar, Lourenço Fernández Prieto, que é catedrático de Historia Contemporánea na USC desde 2005 y que tiene publicaciones con mucha relación con el tema que hoy hablamos aquí, como Memoria de Guerra y Cultura de Paz en el siglo XX de España-América, o como Informe de resultados sobre las víctimas de Galicia entre 1936 y 1939, o incluso de carácter más general, Facendo Historia con Memoria. Bueno, tienen todos ustedes el currículum en las carpetas, non voy a insistir moito, darle las gracias por estar aquí, escoitalo moi atentamente. Moi ben, pues, moitas grazas e moi bon día. Primeiro, gracias polo convite ao Consello, ao profesor Izquierdo, e a verdade que é unha honra para min partillar a mesa co exministro, non o exministro da lei, pero si un exministro que desenvolveu despois da lei. O encontro do seminario, tal como eu enfoco, é a xestación da Lei da Memoria Histórica e o seminario fala de repercusións da Lei da Memoria Histórica migratorias, identitarias, xurídicas e políticas. A verdade é que cando se trata un asunto como este, pois, digamos, no que se lexisla a conta do pasado, non sobre o pasado, porque a lei dice que non quere lexislar a memoria, moi bendito, pero si a conta do pasado, pois parece oportuno que os que nos ocupamos do pasado, pois, nos ocupemos tamén ou aportemos o noso enfoque, que de eso se trata, ¿no? De distintos enfoques para poder discutir eses enfoques. A verdade é que, se me permitides decir unha obviedade, non? Pero que me gusta decirla de vez en cando, a historia busca saber por que as cousas ocurriron no tempo, ao longo do tempo ou nun tempo concreto. É unha das moitas definicións que se fan, e esta é unha das que eu dou. E o que vou utilizar para a presentación de hoxe, pois, é fundamentalmente, entre outras cousas, a experiencia, o recoñecemento da historia do século XX, a experiencia do grupo de Nomes e Voces, que desde o ano 2006 construiu un coñecemento novo, dun pasado difícil, non? En fin, aí tedes un resumen do que fixemos, pois, leronse máis de 400.000 páxinas de procesos, se fixeron máis de 500 entrevistas, miles de digitalizacións, 5.000 fotografías de época, e é unha base de datos en rede que reúne casi 5.000 asesinados e 14.000 víctimas, e outras que non están incorporadas á rede, pero que sí que están na base. A lei ten ese título, a lei que nos trae hoxe aquí, e sobre este título e a concepción da historia que hai detrás deste título e do momento concreto no que se fai a lei e o efecto que tuvo, quero falar tamén. Pero o primeiro que quero decir, o do primeiro que quero falar é de que as sociedades non solamente necesitan lembrar, as sociedades, e isto é unha obviedade, pero permitidme decirla, tamén teñen que esquecer, tamén teñen que olvidar. Sempre se fai referencia nisto a Borges e o seu memorioso, o fundo seu memorioso, pero parece unha evidencia, non? Pero convén recordarla. Insisto, para entender o contexto no que se produce a chamada Lei de Memoria Histórica, Lei 52 de 2007, de 26 de decembro. O guión que vou a seguir é este. As sociedades non só necesitan lembrar, tamén esquecen, e hai un excedente de memoria que hai que saber que se fai con el, e esta é unha expresión de Tony Judt. Vou ocuparme tamén da toma de conciencia sobre os problemas do pasado, ou os problemas co pasado, e as fases de recordo público e privado, pois desde que rematou a Guerra Civil, moi rapidamente. Vou facer unha referencia á falta de transición documental, houve transición política, pero non transición documental, a ocultación de información ou ocultación que non é o mesmo que destrucción. Ás veces ocultar información é moi bon para os historiadores porque cando se consigue ver está intocada e inmanipulada. Por que a democracia española preferiu esquecer? Isto é algo que sempre nos temos que preguntar e que tamén debemos responder neste debate. E logo me vou ocupar do texto e do contexto da lei da memoria en si mesmo, comparando con, utilizando varios elementos, e, finalmente, pois unha breve reflexión sobre como a falta de coñecemento histórico, máis a falta de discurso democrático do pasado, máis o exceso de memoria, pode ser un risco, e é un risco nesta sociedade e en calquera sociedade.
Como digo, as sociedades non só necesitan lembrar, tamén necesitan esquecer. E nese sentido, hai unha potente corrente historiográfica, filosófica e de debate na Europa, especialmente na Europa da última década, contraria a legislar sobre o pasado. Este é un asunto de debate académico, de debate social e, sobre todo, de debate democrático, e hai que dalo, non? A idea da tiranía, do excedente, dos excesos, do abuso da memoria, forma parte do debate de moitos historiadores, non? E hai un amplo debate no que non entraremos, pero que sí que quero facer mención a 4 puntos. Unha, hai un exceso de deformación, non de formación, sino exceso de deformación no uso público da memoria, pode habelo. Hai unha recuperación nos últimos tempos do valor cicatrizante do olvido. Hai un esgotamento e unha crise dos proxectos de futuro, e isto fala moito Koselleck, xustamente para falar de como se está rematando a modernidade do progreso, e, polo tanto, na ausencia de futuro miramos ao pasado, cousa que non se fixo, por suposto, na Revolución Francesa, que rompeu e rachou e fixo tábula rasa do pasado, nin na Revolución Rusa, nin en calquera proceso revolucionario do século XX, nin na Revolución Industrial. E, por último, outro elemento de debate é que hai un exercicio, e isto é especialmente importante para min como historiador, ou para nós como historiadores e historiadoras, hai un exercicio ritualizado da memoria. E é importante porque ritualizar en exceso a memoria, xa non manipulala, sino ritualizala, non deixa espazo para facer preguntas sobre ese pasado incómodo. E o que queremos os historiadores e historiadoras é facernos preguntas, non repetir respostas, sino facernos preguntas. En fin, simplemente por mencionar algúns dos autores que discuten esta cuestión, Antón de Baix, que ademais ten unha páxina ou ten unha rede na nube, que se chama Network of Concerned Historians, para os historiadores perseguidos por delitos de opinión, e que defende, é radicalmente contrario á xudialización do pasado, e ten un libro maravilloso, estuvo aquí, nun dos libros que agora se citou, estuvo aquí hai 3 anos en Santiago nun coloquio que organizamos, fala da responsabilidade do historiador respecto dese pasado. Pierre Nora fala da tiranía da memoria, e no Congreso de Ciencias Históricas de Ámsterdam do 2010 organizou precisamente unha mesa sobre este tema. Todorov fala do exceso de memoria. Tony Judt fala do excedente de memoria, que empeza a percibir xa no ano 95, despois da caída do muro de Berlín. E así remata o seu libro Posguerra, precisamente, falando do excedente de memoria. E un historiador do tempo presente, Timothy Garton Ash, fala da responsabilidade do historiador cos pasados difíciles. Dice que facer cos pasados difíciles é unha das grandes cuestións do noso tempo. Precisamente, desde a caída do muro de Berlín, se convirte nunha cuestión absolutamente europea. E tamén di que os historiadores son os mellores capacitados para facer xustiza co pasado. E quero aclarar unha cousa. El, igual que todos os demais que citei, e eu mesmo, e moita outra xente, falamos de facer xustiza co pasado, non de xudicializar o pasado, que son das cousas radicalmente distintas. Nin de que os xuíces non resolvan o pasado, porque iso é justamente contrario á propia lógica da lei da que hoxe falamos aquí. O certo é que as sociedades sometidas ao trauma dunha guerra civil no século XX reaccionan sempre de forma parecida, frente a ese pasado difícil e ese pasado incómodo. O autor de moda, nos últimos 7 ou 8 anos, que é Stathis Kalyvas, autor de moda na ciencia política, sobre a guerra civil e os conflictos civiles, fala de rexímenes de memoria colectiva diferentes nos países con pasado difícil. E estes rexímenes son, el chamalle rexímenes, e os historiadores os traducimos en fases de recordo, ou fases temporais. O período, ou a modalidade da exclusión, a exclusión do vencido, o período do silencio de todos e de todas, o período da inclusión, unha inclusión incluso por consenso artificial, como ocurre en Italia, ocurriu durante moito tempo, ocurriu en Francia, ou ocurre en España. E, finalmente, o período de conflicto de memorias, que é no que estamos en todas partes. A nos interesa precisamente esas fases de recordo e a eso me vou referir brevemente, simplemente para recordar vos casos. O caso norteamericano é ben coñecido, aínda que só seña por Hollywood e polos filmes. A guerra civil do século XIX, do 61-65, foi tan tremenda que sigue presente no noso universo cotidiano, no de todo o mundo a través de Hollywood.
As feridas daquela guerra non se pecharon con facilidade. De feito, algunhas siguen abertas. O olvido foi un mecanismo para pechalas e o coñecemento histórico, ou a película que acaba de facer Spielberg, son justamente a garantía de convertilas en historia, de convertir ese pasado nun pasado que pasou, e estou falando de un pasado de máis de 150. E o certo é que foron capaces de reconciliarse, pero non esqueceron nin acabaron coas feridas. Finlandia, Finlandia, coa súa guerra do 18, hai un artigo moi recente dun historiador catalán, Josep Gelonch Solé, nun libro colectivo de Conchita Mir, que fala precisamente desde este punto de vista do caso finlandés, ¿no? Sobre o que xa falara Julián Casanova, falando das guerras civiles europeas. Irlanda é un caso próximo e tal vez pouco coñecido, pero calquera que coñece Irlanda sabe que unhos siguen sendo de Michael Collins e outros siguen sendo de Imón de Valera. Depende de onde estuvera a familia, exactamente igual que aquí. Noruega, e entramos xa nos países que tuveron un pasado incómodo na Segunda Guerra Mundial, en fin, calquera que esteña aficionado á novela negra sabe que os noruegos, os suecos, siguen obsesionados co colaboracionismo. Os noruegos nunca, de forma evidente, porque o seu primeiro ministro Quisling deu nome aos gobernos títeres da Segunda Guerra Mundial e porque o seu principal premio Nobel, 30 anos despois da súa independencia, Noruega se independiza no 9, no 39 ten 30 anos e, polo tanto, pouco recorrido, o seu premio Nobel, que era tan importante como Amundsen para eles, é un colaboracionista cos nazis, non? En fin, vos recomendo a Jonesbo e a novela Paporroibo, que é unha maravilla para entender isto. As guerras civiles dentro da propia guerra mundial son bastante evidentes, no caso francés, no caso italiano, que quen non la descubre, no? Claudio Pavone, no seu libro sobre unha guerra civil, Saggio sulla moralità dell'antifascismo, e Nicola Tranfaglia, que fala do pasado incómodo, no? Unha expresión que a mí me gusta especialmente. A idea dunha mentirosa memoria colectiva que ocultaba unha, dúas ou tres guerras civiles. No caso de Alemania tamén existe esa disputa, e non solamente pola cuestión, incluso máis coñecida, por eso non me demoro, non? Pero o papel que tuveron baixo o fascismo foi algo que se parou e foi debatido entre Adenauer e Willy Brandt durante moito tempo, precisamente. E o descoñecemento e a ignorancia e o olvido despois da desnazificación suposta tamén. Pero o certo é que en todos os casos, 20 ou 30 anos despois, 35, ás veces 40, despois unha nova xeración quere saber o que pasou. Aquí falamos da xeración dos netos. Normalmente en Europa, e en casi todos os casos, é a xeración dos fillos. Queren saber xa o que pasou. Ese período de silencio, precedido tal vez dun período de exclusión, xa non é aceptado. Son os fillos dos nazis e os fillos dos xudeus que viviron nos campos os que comenzan a entender a Hannah Arendt, a Primo Levi, os que colaboran con Simon Wiesenthal, os que fan a campaña contra Kiesinger desde a nova esquerda nos anos 60. Recordo lanzándolle unha bolsa chea de sangue para recordar o seu pasado nazi, na campaña na que finalmente gana Willy Brandt. Froito desta experiencia histórica da guerra da posguerra europea e froito das leis de Nuremberg e as posteriores, é tamén a capacidade para que a salida dos procesos dictatoriais da América Latina, de Chile, da Argentina, do Uruguai e da dictadura sudafricana do apartheid fágase querendo saber xa de inmediato. Eses procesos chamados transaccionais nos que, digamos, a vixencia das leis, das normas e a experiencia europea vivida en cabeza allea leva a esa vontade de liquidar canto antes os pasados incómodos. E me diredes, sí, bueno, pero estaba o modelo da transición española, o modelo vendido e trasladado, que tuvo un efecto positivo, pero que finalmente non funcionou, como evidente, ao revés. En Chile, na Argentina e en Uruguai, as súas experiencias influíron no que pasa aquí, máis que nós, e o noso modelo de transición, no que pasou ali. Creo, contra o criterio da ciencia política, moi posiblemente. O significativo de España, precisamente, é que son os netos, non os fillos, os netos dos que viviron a guerra, e 20 ou 30 anos tamén despois, pero despois da morte de Franco. Por que nese momento? Por que nese momento se recupera a vontade de coñecer, que é o que me estou referindo? Pois recupérase, primeiro, porque xa pasou demasiado tempo como para buscar responsabilidades.
digamos, incluso nos que buscan algo, nos que queren saber, a vocación de non buscar responsabilidades é evidentísima. No auto de Garzón, por exemplo. A experiencia americana está influindo tremendamente. Os desaparecidos, as fosas, os bebés roubados, en fin, que é casi clónico o asunto. ¿No? E tamén a experiencia, por certo, da guerra da ex-Yugoslavia, que nos influiu moito a todos. ¿No? Vivir eso directamente ao lado en Europa, co coñecemento que temos do pasado, porque coñecemento tiñamos, o que non tiñamos era a expresión pública dese coñecemento. Coñecemento había a barrer. Había un coñecemento que aquí está resumido, ¿no? É dicir, dos anos 75 ao 96, o coñecemento estaba nas familias, era privado, todo o mundo sabía. Solo había que ir a un enterro, a un cabodano ou a un velatorio. A partir do ano 96 cambia, justamente pola influencia do que pasa en América Latina e do que pasa e da guerra da ex-Yugoslavia. A partir do 2000, solo a partir do 2000, se constitúe a RMH e se empeza coa cuestión das fosas, 99, 2000. No 2002 hai unha declaración importantísima do Congreso, en pleno goberno de Aznar e da dereita, e se empeza a traballar políticamente a cuestión da memoria de verdade, a querer facer políticas da memoria. Hasta ese momento solamente se fixera política coa memoria, que é unha cousa totalmente distinta. ¿No? E a partir do 2004, xa en canto entra o goberno Zapatero, empeza digamos, o goberno das políticas da memoria, efectivamente. E hai unha comisión que intenta buscar unha salida que dá lugar, en parte, á Lei de Memoria Histórica. Por isso, de alguma forma, primeiro estaba no dominio privado, despois pasou ao dominio do executivo, despois pasou ao legislativo, unha orden un pouco inversa, e finalmente chegou ao judicial. E aí quedou. ¿No? Aí quedou. No momento que chega ao judicial parece que hai condicións colectivas, sociais, políticas, ideolóxicas, para que chegue. E entón descubrimos o que é, digamos, e o que hai no Poder Judicial. ¿No? Que hai justamente isto que digo aquí abaixo. Hai o tránsito da lei á lei que o franquismo fixo no 36, cos xuizos, e que Fernández Miranda orientou perfectamente no 75, e efectivamente hai unha continuidade xurídica tan aplastante que é normal que lle pasara o que lle pasou a Garzón nese contexto. Pero, sin embargo, recordouse, claro que se recordou, desde o primeiro momento. É dicir, a volta dos 9 é casi un caso de poltergeist, ¿no? É dicir, as cruces que aparecen constantemente dos 9 mortos na mesma curva, pintadas, repintadas, hasta hoxe. As fotos que se lle sacaban aos asesinados e os homenaxes no propio 36 nos cementerios, aí tedes o de José Villaverde, e se conserva a foto. A foto estaba aí, a tiña familia, eles sabíamos ben o que pasara, e miraban a foto de vez en cando. Só a hora é pública, justamente recopilada polo proceso. Tamén estaba, evidentemente, a memoria franquista, que era de verdade, a que se veía, que era esta. Estaba en todas partes. Se vades a Pontepedriña, ainda está. ¿No? E se vades a Cuelgamuros, ou pasades no avión que ven para Coruña ou ven para Ferrol, tamén a veces. ¿No? E a partir do 76, sigue estando esa memoria que sigue sendo privada, pero empeza a facer cousas. En Navarra, por exemplo, hai montós de exhumacións. Están ahora recoñecidas e sendo estudiadas. ¿No? E aquí hai a foto da exhumación dun vicepresidente da Deputación de Ourense polo seu fillo, que acaba de chegar da Argentina, e o seu neto, que por certo é bon amigo de algúns de nós, Alberto Pérez Viso, ¿no? E que, voltos da Argentina, escapando de alguna forma da dictadura, o primeiro que fan ao chegar aquí é facer isto. ¿No? E se conservan as fotos tamén. Isto é no 77, me parece, o 78, non recordo. Claro que hai homenaxes. Aquí está o PSOE coruñés con un xoven González Laxe facendo unha homenaxe e cos vellos da Lexía e cos anarquistas. A filla daquel señor que era da CDT, están aí facendo unha homenaxe, porque aceptaban unha homenaxe de quen fora, pero privado. Unha homenaxe feito hai unha placa que puñeron José García e os da Lexía, os únicos que se salvaron e fuxiron no 36, unha placa que puñeron no cementerio coruñés e ali está. E algunha outra se fixo tamén, pero nun contexto, insisto, privado. Isto non era público. De milagro hai foto. Logo xa empezan as outras cousas. Isto sí que son políticas da memoria, vinculadas precisamente á memoria. E son as grandes intervencións que xa empezan nunca antes do ano 99. Son anteriores á lei, pero nos falan dun contexto memorialístico radicalmente distinto, ¿no? Como o de Alexandre Bóveda, espectacular, ¿no? A súa tamén espectacular o da Coruña, pero isto logo me parece espectacular, digamos, polo carácter sólido que intenta evidenciar, ¿no? Está aí, ¿no? Aquí está Alexandre Bóveda, cando vai a caída ali o ve, ¿no?
O singular do caso, por exemplo, que aproveito para decirlo, dixen ya el que eu iba a decir, o singular caso dos netos e dos fillos. José Luis Díaz é un neurobiólogo mexicano, coñecido internacionalmente, que onte mesmo me mandou un correo porque está intentando que se escave a zona do cementerio do Incio, onde está enterrado o pequeniño do Incio, o seu tío Manuel, bueno, acaba de enterarse de que ten unha estrada feita por encima, como ocurriu en Chile, na Argentina, no ano 83 por un alcalde, ¿no? E os corpos están ali debaixo. E ese sinta absolutamente impotente desde México está intentando mover todo o que pode. Bueno, pues esta ansia pola memoria, se publicou un libro en galego, o último edición do Castro, publicou un libro no Fondo de Cultura Económica, moviliza todo o que haxe que movilizar, fixo uns actos ali maravillosos. Bueno, esta ansia, que José Luis Díaz nos trae desde México, dunha forma, digamos, desbordante, é a mesma que se vive en todas partes, que vive todo o mundo. Como se chega a esa toma xeralizada de conciencia? Pois, ainda que parece mentira, e a primeira vez que o dixen, incluso sonou frívolo, o espacio, esta fase de toma de conciencia ten moito que ver, a maior do que xa se indicou, cos medios de comunicación e co espacio público. Colocar no espacio público a memoria privada foi algo que ocurriu sin que nos enteráramos. Simplemente se produciu unha democratización das memorias daquelas vellas e daqueles vellos aos que ninguén lles facía caso, que eran o el abuelo Cebolleta del Tebeo, porque el abuelo Cebolleta del Tebeo dos anos 70 e 70 non falaba da guerra de Cuba, falaba da guerra, con gotas, recordades, con bastón. Pois eses avós de pronto apareceron. Apareceu primeiro, isto sí que está máis ou menos analizado, a serie Holocausto nos anos 70 foi decisiva para Alemania, para Europa e para todo o mundo. Pero isto non tiña nada que ver co Holocausto, creíamos nós. Ainda non sabíamos cantos de Foz e de Malpica e de todas partes acabaran en Mauthausen ou en outros sitios. Despois, a serie, o documental Shoah, nos anos 80, tuvo un efecto parecido, xa nun público máis culto. E no caso español, que sabe onde, foi unha especie de inesperada aproveitamento por parte de un intelixente presentador, Paco Lobatón, de convertir un programa convencional norteamericano de buscar adolescentes nun programa no que as personas que perderan a súa mãe, ao seu fillo, a súa irmá, a súa xemela, no bombardeo de Valencia, cando escaparon de Bilbao, en Barcelona, en Madrid, en Galicia, pois se reencontraban. E a xente conocía a súa mãe, e aquilo foi unha cousa espectacular. E además animou a todo o mundo. E colocaron en prime time unhas historias que estaban nos velatorios, ¿no? Nos velorios. Por decirlo de alguna forma, houve unha gran democratización da memoria vía televisión. E brevemente me quero referir ás fontes documentais, porque, ao final, os historiadores facemos historia con fontes. Antes se falaba das fontes da Oficina do Refuxiado, eu confío en que dentro de 50 anos os historiadores poden ver esas fontes porque, efectivamente, son maravillosas, ¿no? E poder facer historia con esas fontes. En España non houve transición documental. Que significa isto? Eu non estou de acordo, xa o digo, con todos os que dicen que non se pode facer historia porque non hai fontes. Sobran fontes. O caso é saber usalas e atopalas, non? Efectivamente, non houve transición documental e iso é a prova de que, igual que non houve transición, incluso está demostrado históricamente por algún traballo interesante, por alguna tese, non houve transición no mundo xurídico, tampouco houve transición no mundo documental. En que se ve eso? Pois, por exemplo, que España é o único país onde os servicios secretos siguen tendo clasificados todos os seus documentos. Non podemos estudiar a Primeira Guerra Mundial. Os meus colegas que intentan facer eso teñen que facelo con fontes estranxeiras, non con fontes españolas, porque están clasificados. Todo está clasificado. E reclasificado nos anos 80, no momento da guerra, digamos, sucia contra ETA, non? A documentación do Estado franquista, bueno, na medida en que o olvido actuou sobre ela, foise perdendo. Nos perdimos toda unha documentación da provincia de Pontevedra para unha tese, tuvemos que buscar outra, e se fixo a tese igual, pero perdeuse. Toda a documentación dos sindicatos verticales tirouse, non creades que no 80, no ano 2000. Os xulgados impedían entrar, en fin, moitas destas cousas foi nas solucionando precisamente a lei e o que se fixo antes da lei, no? Abrir os arquivos. Os arquivos militares, completísimos, intactos, e asombroso que conteñen. O teñen todo. Todo o que queirades saber, todo o que pasou, está ali, todo. Os fondos hemerográficos e bibliográficos foron expurgados en parte, este sí.
E había moita documentación privada nas familias, como vedes, e que foi recuperada. Non? E logo está a Fundación Franco, como exemplo de algo intocable. O sea, teñen documentación do Estado, está a Fundación Franco, e iso non hai que no toque, a non ser que sexas amigo deles. Non? E teño poucos amigos, por sorte. A ventaxa de que non houbera transición para os historiadores non é pouca, porque todo está como estaba. Non hai moitos máis expurgos, en fin, acabo de ler unha cousa de E.P. Thompson sobre o Foreign Office, hai moitos máis expurgos e moitos máis escarbadores, lle chama el, nos arquivos do Foreign Office que nos nosos arquivos. Os nosos arquivos están inmaculados. Pois sería por impunidade, sería por a seguridade de que non iba a pasar nada, non sei moi ben por qué, pero están absolutamente inmaculados. E iso, efectivamente, é unha gran ventaxa. Claro que se destruíron arquivos. Se destruiu o arquivo da Falanxe. Hai fotos preciosas do cuartel de Falanxe de Barcelona, co fume salindo, eso se destruiu, claro que sí, porque había que romper as probas do fascismo e as probas da morte. E Falanxe sabía o que era Nuremberg perfectamente. Se vades aos periódicos do ano 47, vos daredes conta. Moitos arquivos policiais, os arquivos da Guardia Civil, pero que nunca se poden tocar, algún día chegaremos a eles, pero non se sabe nin onde están. Sabemos que os teñen, eles teñenos e os usan. E algún colega de ciencia política foi capaz de atopar arquivos increíbles que contan hasta as amantes, conteñen aínda as amantes dos alcaldes da Restauración. Pero é moi difícil chegar. En fin, os que se perderon por desinterese polo pasado, pero se conservan. En fin, se conserva moita documentación, este é o arquivo da Memoria Histórica de Salamanca, creado xa, por certo, ou empezado a crear con aquela polémica que recordades polos gobernos do PP e consolidado de unha forma razonable polos gobernos seguintes, os registros civis. Nos, na nosa experiencia, tuvemos que falar co presidente do Tribunal Superior de Justicia de Galiza para que nos permitira, o sea, para evitar un problema, ¿no? Para que unha providencia permitira que aqueles xuíces recalcitrantes non impediran que entráramos nos 300 en todos os registros civis, nós ou outras persoas, non? Os arquivos militares, como vos decía, son increíbles. O teñen todo. Diarios, cartas, fotografías, recomendacións, peticións de méritos en base a asesinatos e a limpezas políticas, todo. Esta coisa non sei se é moi bon decilas, porque ainda están a tempo de escarbalos, non? De expurgalos. Os fondos hemerográficos, aquí sí que houve expurgo. El pueblo gallego hai un número especial que non existe. Eu son de Ribadeo, la comarca de Leo del año 36 a pedido unha familia de un montón de anos e nunca máis volveu a aparecer. Non existe ese número. En fin, nos libros todos recordamos a Cuengo Compostelano que recorreu todas as bibliotecas para recuperar o que escribira, etc. Pero hai moita documentación privada, como vedes. Ben, non quero insistir en ocultar a información, porque sí que se ocultou, pero me interesa máis a cuestión de que non houve transición desde ese punto de vista. Non houve transición documental, pero, bueno, ben reorientado, eso pode ter incluso as súas ventajas. Interesa máis a pregunta de por qué. Claro, porque se non hai transición documental e non se accede, e a documentación se perde, ou simplemente non se accede a ela, é porque a democracia española preferiu esquecer, non? E por que preferiu esquecer a democracia española? Pois, son dos que digo, despois de darlle moitas voltas e escribir incluso cousas contradictorias, que xa tiña claro isto antes. Eu creo que a democracia española, para construirse, necesitou esquecer. Tivo que esquecer. O sea, como historiador o digo. Desde hoxe, podo decir que puido ser de outra forma, pero a historia pasou e eu teño que explicala, non podo cambiala. O que pasa é que estamos rodeados de xente que quere cambiar o que pasou, que tuvo unha posición minoritaria naquele momento, para ben ou para mal, seguramente para mal, pero que hoxe pretende que fora de outra forma. Por que tuvo que facer eso? Xa explicou Paloma Aguilar magníficamente. Tiña moi presente a guerra do 36, materializada no 81, nun golpe de Estado. A xente, cando decía vai volver a guerra, sabía o que decía, e cando os amenazaban con que iba a volver a guerra, sabían o que decían. Non era memoria, a guerra non era memoria, era presente. E o Val dos Caídos era presente, e estes generales eran presentes, e estes coroneles, tenientes coroneles e almirantes. E había unha memoria do medo e unha memoria da fame que todos conocemos, a fame négra e o medo que pasei. O medo libre e a fame négra, non? Esas expresións galegas non sei de cando son, pero non creo que sean anteriores de 1936. Habría que indagalo desde a filoloxía.
como dixo Paloma Aguilar, sobre isto hai unha enorme capacidade de pacto. Había que pactar, había que deixar atrás todo aquilo. E, justamente, seguindo co Selec, as ideoloxías de movimento de progreso actuaron cunha enorme facilidade, non? Pero, ademais, había un motor ideolóxico potentísimo, que ás veces a memoria non nos deixa ver e a historia nos obliga a ver. E ese motor ideolóxico hexemónico na transición era a idea de reconciliación. Está tamén na Lei de Memoria Histórica, recordando o espírito da transición. Unha idea de reconciliación apoiada nun complexo e diverso bloque político hexemónico que busca unha solución a partir do ano 74, xa, 73. E esa idea, recordade, é a idea do Partido Comunista de España, non é a idea dos franquistas. Outra cosa é que despois de 20 anos, desde o ano 56, no ano 76, é unha idea que é hexemónica na oposición. E incluso aqueles que non están de acordo, os que están no exilio, o goberno no exilio, unha parte importantísima do PSOE, as bases sociais do Partido Socialista, que asume o republicanismo, incluso os que están en contra, asumen a hexemonía desa idea da reconciliación. E por eso é perfectamente iso que explica o que ocorreu, non? A forza que protagonizou o antifranquismo protagonizou esa idea da reconciliación. A primeira vez que escribín isto, moitos colegas me dixeron, bueno, como podes decir esas cousas? Pois se pode decir, e además se pode discutir, claro, de eso se trata, non só de decirlo. Cal é o contexto da lei? Pois o contexto da lei empeza antes. O contexto da lei, así de unha forma un pouco provocativa, poño aí no ano 69, non? Xa prescriben todos os delitos cometidos antes do 1 de abril do 39. Non os de despois, pero si os anteriores. Xa lle damos carpetazo á Guerra Civil. Lle dan carpetazo á Guerra Civil, ou queren, non? Ou dicen que queren. A lei como tal empeza a tramitarse, en fin, e hai unha serie de medidas que aí aparecen, logo fago unha descripción máis detallada ou máis esquemática. Para min o máis importante é a declaración, as cinco proposicións non de lei, que están moi ben recollidas nesa recopilación que fixo o exministro cando era ministro, non? E que presentou moi ben, ademais, 5 proposicións non de lei do ano 2002, do 20 de novembro do 2002, non? Había todo un debate e desde a esquerda se quería colocar en mala situación ao Partido Popular e o Partido Popular se colocou nunha situación magnífica, dixo que sí a todo. Dixo que sí a todo isto. Ao recoñecemento moral dos que sufriron represión, a reparación moral das víctimas da guerra, literalmente, da guerra civil asesinadas ou desaparecidas por defender valores republicanos. Era o que decía aí. Aquí xa entramos coa historia. A xente non a mataron por defender valores republicanos. Ainda estamos intentando saber por que a mataron. E, entre outras cousas, os que estaban nesta casa os mataron porque tiñan o poder e aquel era un golpe de Estado. Non tiña que ver cos valores. Claro que encarnaban os valores, pero tiñan o poder. E nun golpe de Estado se mata a quen ten o poder. No ano 36, no fascismo, en Europa. Así se fai sempre. Se reclama unha política de Estado para recoñecer aos exiliados. A exhumación das fosas, por primeira vez aparece esta cuestión. Estaba aí, xa latente, xa estaba en todas partes, xa estaba en Priaranza del Bierzo, fixeron un artigo daquela tamén na Voz sobre este tema que era moi chamativo, non? E devolver a dignidade ás familias e unha dignidade que nunca se perdera, pero, bueno, a democracia quixo devolver a dignidade e eles tiñan a que conste, non? Hai moitas medidas anteriores e hai un pequeno agrupamento que fago utilizando esa recopilación que dá algún, en fin, o empirismo cuantitativista dos historiadores ás veces permite pistas, non? No mes, despois de morrer Franco, hai 4 disposicións na liña, digamos, do que será a memoria histórica. 35, 7 por ano, hasta 80. 10, 2 por ano, do 81 ao 85. Fixadevos en que, ademais, non? Vai cambiando. Do 86 ao 95. Do 91 ao 95, 4. Do 96 ao 2005, e pero hai anos que non hai nada. E, de feito, dos brigadistas xa de xaneiro do 96, cando se sabía que iba a cambiar o goberno. De aí para adiante, nada, só disposicións sobre o arquivo, cando goberna o Partido Popular, hasta o 2002, que non se cita aquí, porque son disposicións parlamentarias, e a partir do 2004, pois xa volvemos, no 2005 e 2009, 29, 6 por ano, o sea, como ao principio. 6 por ano, retomando todo aquilo, todos os flecos, ou casi todos os flecos, prácticamente todos os flecos que quedaran pendentes, non? Por lo menos, do meu punto de vista, digamos, só quedaba un fleco, e era un fleco importante, que era o fleco da anulación dos xuizos, que sempre se di.
e, sin embargo, se avanza na inhabilitación dos tribunais, non? Calquera que lera os procesos do 36, e, en fin, están no arquivo de Ferrol, eu escollería o de Usero, o de Azarola, o de Salcedo Molinuevo, verá que aquilo é Kafka en estado puro. Todo o que escribiu Kafka, o sea, aquilo é unha novela de Kafka, é a novela de Kafka, é o proceso. Acabando xa, porque non hai moito máis tempo, e en todo caso deixamos cousas para o debate, cal é o contexto, a cultura do pasado, non a memoria, a cultura do pasado que ten a sociedade española cando se fai a lei. Pois, se observamos na propia lei, veremos, por exemplo, que esta idea de que se rehabilita, igual que desde o primeiro momento, a xente que foi perseguida polas ideas, e se esquece que aquilo foi un golpe de Estado, e a xente mataron polo poder. Sobre todo entre o 18 de xullo do 36 e novembro do 36. Porque neste momento non houve guerra, houve un golpe de Estado permanente para tomar Madrid. No momento que non se toma Madrid, e iso, en fin, está dito por todos os que estiveron a guerra civil, xa é distinto. De feito, ni siquiera os mataron como consecuencia da guerra. A inmensa maioría dos que morreron moi lonxe do frente, como dice un libro recente dun colega riojano. Moi lonxe do frente. Como explicou Javier Rodrigo e moitos outros. Un artigo moi interesante do 18 de xullo de 2010, é dicir, xa uns anos despois de un sociólogo de Toaria, de Juan José Toaria, no País, analizando unhas preguntas. Para min é moi interesante, en fin, ainda que me estenda un poquinho máis, vou a intentar explicalo. Nese artigo, desaparece o golpe, como na propia lei, non? Pero se desaparece o golpe, eso é o triunfo da propaganda e da desinformación franquista. Toda a clave do franquismo consiste en que desaparece o golpe. Só hai guerra. E hai choque de fanatismos, que é o que este sociólogo descubre, que é o corolario do anterior. E hai unha terceira España que ele descubre moi interesante. O erro de Toaria é precisamente o mesmo erro da memoria colectiva, que está dominada porque han puido controlala a través da Radio Nacional de España, da Axencia F, etc., da Televisión Española, do Ministerio de Información, que conocemos como de turismo, pero que en realidad era o Ministerio de Información. E iso na ditadura quere decir o que quere decir. E atina, en cambio, Toaria, cando ve perfectamente, cando analiza como sociólogo presente, porque o que el ve é a superación da guerra, a superación dos bandos e unha terceira España, que quere superar todo eso, justamente. E iso é unha boa noticia do presente, creo. Pero claro que había mortos. Se imos máis atrás, se imos a 1961, a novela de Gironella, 1 millón de muertos, que se titula así, 1 millón de muertos, en pleno franquismo, publicada en España, con permiso do censor, vemos na súa introducción que él está reconciliando aos asesinos e aos asesinados na tumba. E iso que foi o franquismo a partir dese momento. 3 años de lucha fratricida, di él na introducción, los combatientes eran hermanos míos. También lo eran los homicidas. Y las víctimas. ¿Hubo un homicida por cada víctima? Se pregunta. E se facía esta pregunta na España do ano 61. Por qué? Porque era a última vez que faría, efectivamente. Porque a partir dese momento desaparecen as políticas da victoria e comenzan as políticas da paz. Cos 25 anos de paz que organiza o Ministerio de Información e con un servicio de estudios da guerra civil que convirte a victoria e a guerra e o alzamiento nunha guerra fratricida, nunha locura colectiva, na guerra de España, en algo que pasou e que non debe devolver, e que permite vender, a través dos medios de comunicación, precisamente, a paz de Franco e as súas vantaxes, que todos conocemos, porque todos vivimos aquel, ¿no? A televisión, o frigorífico, a ducha, o desenrolo da prosperidade. Eso que nos vende a paz de Franco e nos permite, e nos obliga a descancear a guerra. No ano 2000, moito tempo despois do ano 60, nunha entrevista maravillosa que fai Xosé María Palmeiro, que está publicada na Voz de Galicia, unha entrevista, non un interrogatorio, pero parece un interrogatorio, un vello falanxista, exalcalde de Compostela, presidente da Deputación, di o seguinte, pois eso, 40 anos despois de que Gironella escribiu o que escribiu, Gironella fixo guerra, no bando rebelde. Dice, un vello falanxista, dice, hice toda la guerra, dice este señor, en realidad, en la guerra, yo creo que nadie mató a nadie. E preguntado por que xa estaban sacando os cadáveres, pois ele insiste neso. Non, houve guerra, claro que sí, pero a mí non me pasou nada, houve xente que morreu, pero ninguén matou a ninguén. Efectivamente, falta historia, falta moita historia, e falta unha historia que eu creo que hai que facer aínda, e que a propia lei axuda a facer.
Outro exemplo. El País. A Axencia F, cando se incauta de este arquivo fotográfico de Alfonso, lle pon un pé de foto. Bueno, pois, no ano 2006, no aniversario redondo da Guerra Civil, o País publica nun especial esta foto con este pé, que forma parte tamén da xustificación. Isto nunha conferencia que di aquí en Santiago, comentaba isto e de pronto sempre hai un galego, sale un e dice, pois nós estamos digitalizando, efectivamente, pero non lles cambiamos os pés de foto. Estamos digitalizando as fotos da Axencia F, pero co mesmo pé de foto que lle puñeron os nacionales, lle expliquei eu, cando chegaron a Madrid, fixeron un arquivo de F cos arquivos dos fotógrafos incautados. E o pé de foto é un pé de foto ideolóxico, explicativo, argumentativo. E solamente hasta 5 anos máis tarde non hai un artigo no mesmo periódico, e en este caso a propósito dunha serie de Telemadrid burdamente manipulada por un señor que se chama Bullón de Mendoza, que dice que é historiador, igual que todos os demais, e é, de feito. Un artigo de Santos Juliá dá conta desta mentira, que todo historiador conoce. Pero o problema é que o que leemos, o que lea a maioría da xente, o periódico que lea a maioría, o libro de historia que lea a maioría da xente é precisamente o periódico. E o que digo o periódico, o que vexa na televisión, vai a misa. Decía que atinaba Toaria en atopar a superación da guerra dos seus bandos na sociedade de hoxe, non? Pero se engaña cando leva eso ao pasado, que o facemos habitualmente. Non? Xa no pasado, xa dice Trapiello que no pasado tamén había unha terceira España. Non. Primeiro, non había bandos. Nunha guerra non hai bandos. Na Segunda Guerra Mundial non hai bandos. Nin hai obxectores. Hai cuáqueros, pero que só están nun bando. E hai Cruz Roxa que está nos dous, é a única. O que nos leva a eso é facer a República equiparable ao golpismo. Equiparable na equiviolencia. Cunha equidistancia que se sigue mantendo e que, xustamente, a análise do pasado, eu creo que obriga a explicar, pero non a xustificar. Tuvemos que facelo no pasado, pero non temos por que facelo hoxe. Non hai esa equidistancia, nin pode haber esa equiviolencia, da que fala un colega meu de Salamanca, por certo, un termo que el se inventou. Como pode identificarse, me pregunto eu, a República legal e democrática con un bando igual que o outro que dá un golpe de Estado? Isto é imposible de entender. Roberto Bobbio ten escrito bastante sobre isto. Só se pode entender se estamos de acordo que quen venceu é a memoria franquista e a antifranquista que é o contrapunto, pero carecemos ainda dunha memoria construída desde a democracia e desde o coñecemento. E acaba. Eu creo que falta ainda moito coñecemento histórico, e isto é unha boa noticia, porque temos moito que investigar e moito que traballar os historiadores e as historiadoras. Moito coñecemento do enfrontamento social, e moito, perdón, falta moita vontade de enfrontar socialmente e políticamente o pasado difícil, e hai que eliminar eso de continuar coa negación, que sigue sendo poderosísima aquí. Eso por un lado. Polo outro, nos falta o discurso e a concepción democrática colectiva do problema do pasado. Recoñecer que hai un problema, como recoñeceron os norteamericanos. E recoñecer que había diferentes bandeiras. E recoñecer que hai diferentes memorias. Eso tamén o preserva, por certo, a lei. Se a isto lle sumamos que estamos, evidentemente, nun mundo, nun país e nun estado con exceso de memoria, pois o cóctel é, creo eu, que explosivo. E precisamente estamos nun seminario que eu creo que contribúe a discutir estas cuestións. E como eu sei, polo menos eu, creo que nin a fe, e desde logo os que estudan nos campos de concentración saben que tampouco o traballo é o que fai libre as persoas, creo que o coñecemento sí, por eso esta oportunidade creo que é boa para discutir. Grazas. Muy bien.